Continuamos co deporte na canastra, aínda que deste caso imos cara a Liga Femenina 2, onde o Universitario de Ferrol non remata de carburar. O cadro departamental volveu a perder, segunda xornada, segunda derrota, neste caso en Bembibre, por un resultado ben contundente, 86-48. Foi un partido raro, moi raro, porque as nosas estiveron mellor no primeiro parcial e levaron a iniciativa. Pero despois, o cansancio, as molestias físicas de algunhas xogadoras e a falta de rotacións do equipo de Jacinto Carvajal condenaron o Universitario. Se algún dos asistentes ao pabellón de Bembibre lle contas tras o primeiro cuarto que o partido vai rematar 86-48, probablemente non o crese. Non o faría porque o visto na pista leonesa neses 10 primeiros minutos de xogo non deixaba entrever o desenlace da contienda. O crono foi o maior enemigo dun Universitario de Ferrol que foi de máis a moito menos. Eses 38 puntos de vantaxe son excesivos para calibrar a distancia real entre o Bembibre e o Uni, pero son os que se trouxeron de voltas nosas víctimas dos problemas físicos que impiden despegar o cadro de Esteiro. Ademais, o calendario caprichoso puxo por diante dous partidos ante rivais duros e directos que se saldaron con derrotas que baixan un chisco as expectativas que se xeraron na pretempada, especialmente coa grande actuación na Copa Galicia. En terras leonesas o Universitario saíu case perfecto. Un bo traballo defensivo abría as portas para un ataque sólido e variado que martillaba o aro local unha e outra vez. Ferrolán Chiqui Barros, no bando contrario, non atinaba a dar coa tecla correcta, mentres que as departamentais continuaban en cabeza. Os 8 puntos de renta que colleron no primeiro cuarto eran un xusto premio, pero nos seguintes 10 minutos trocaron as tornas en todas as facetas do xogo. Agora era o Bembibre que anotaba fácil e detía os envites das nosas. Como resultado de todo isto, 35-33, e todo aberto e por xogar na reanudación. Só quedaba ver se o do Uni era un bache pasaxeiro ou o principio dun mal maior, pois ben, non tardou en confirmar que de pasaxeiro tiña pouco problema. Apagón de luces total na segunda metade, onde a defensa non existiu, pero ataque aínda menos, cunha Todorova disputando os seus primeiros minutos tras varias semanas de baixa, unha Corpivara aguantando con molestias nun nocello, cunha única base pura acumulando minutos, o cadro adestrado por Jacinto Carvajal non puido facer nada, quedou a merced dun Bembibre que aproveitouse da situación. As rotacións non diminuíron a sangría e o partido convertiuse nun calvario para o Universitario. Así que o bocinazo final foi a mellor nova da tarde. Asumir a derrota e pensar xa na vindeira cita que debe servir como bálsamo. O sábado anotáronse no primeiro cuarto 23 puntos, nos tres seguintes xuntos 25. Foi unha desas tardes nas que non sae nada e o rival non perdoa. A ninguén lle gusta caer con tanta claridade, así que ese factor debe servir de estímulo para que todo troque na terceira xornada desta Liga Femenina 2. Ata o pabillón de Esteiro chegará o Aros de León, que tampouco sabe o que vencer a todo momento. O Universitario quere recuperar xogadoras físicamente, recuperar sensacións e demostrar que este mal inicio é anecdótico e que ten equipo para estar moito máis arriba na clasificación. Pois ata aquí unha nova edición de Minutos de Xogo. Xe luns, día 31 de outubro, nos voltaremos o venres, a mesma hora no mesmo canle, para falar de todo o sucedido esta semana deportiva en Ferrol e Narón e avanzar algunha previsión de cara a este fin de semana. Eso sí, marchamos cunhas imaxes dun acontecemento deportivo que tivo lugar onte a mañá, esa primeira marcha ciclista desta nova tempada 2011-2012 que congregou a moita xente na Praza de Armas e disfrutaron dunha mañá de ciclismo perfecta para facelo. Nada máis, que pase unha feliz noite. Adeus.